Moi bo día a todas e a todos e benvidas ao programa de Igaciencia do mes da ciencia en galego, o mes de novembro, cando sempre celebramos que en Galicia se fai ciencia e que é posible facer ciencia na nosa lingua propia, en galego. Este ano vai estar dedicado á astronomía. Unha decisión moi acaída porque, ademais, celebramos o 200 aniversario do pasamento do que foi o primeiro gran astrónomo galego, Xosé Rodríguez González, máis coñecido como o matemático de Vermés. Xosé Rodríguez González foi quen, xunto cos grandes xeodestas franceses, completou a medición do meridiano de París, unha gran efeméride da súa época, a partir da cal se estableceu nada menos co sistema métrico decimal. Foi tamén quen corrixiu os matemáticos ingleses no cálculo do perímetro da Terra, demostrando aquel principio de Newton de que a Terra non era unha esfera perfecta redonda, senón que era achatada polos polos, como unha pataca. Pois ben, todo isto saberémolo a raíz de estudar a historia da astronomía. Xosé Rodríguez González foi director do Observatorio Astronómico de Madrid. Mesmo a zarina rusa quixo levála para dirixir o Observatorio Astronómico de San Petersburgo. E por que vos conto todo isto? Porque cando el fixo todo isto, nacendo nunha pequena aldea de Lalín hai 200 anos, imaginadvos o que seredes capaces de facer vos hoxe, todos cos medios que tedes ao vosso alcance, cos magníficos centros onde vos estades formando e co coñecemento dos vosos fantásticos mestres. E así vos ter tres grandes especialistas que nos van a levar por ese inmenso mundo da astronomía, do funcionamento dos planetas e das estrelas. A primeira vai ser Begoña Vila, que nos vai explicar os principios de como se formou o universo, todas as teorías, todo o funcionamento dun dos conceptos máis amplos que manexamos os seres humanos, como é a formación do universo e a súa forma de actuar, que nos vale logo para a segunda das conferencias, que vai a ser a de Augusto Pérez Alberti. En relación ao funcionamento de todo isto, temos un clima cambiante, temos uns sistemas de creación e do estado da auga, que, tal como nos vai contar, a auga non aparece nin desaparece, senón que cambia de estado, dependendo dos ciclos naturais. Mirade, acabamos de ver hai uns días eses tremendos episodios dunha dina que asulagou a Comunidade Autónoma de Valencia, Castela-A Mancha e parte de Andalucía, unhas rexións de España que pasaron moi mal precisamente por iso, porque o clima, os ciclos da auga cambiantes poden influir directamente dunha forma contundente e moi severa na vida dos seres humanos. E tamén Ana María Ulla nos vai levar á observación dos astros, verdade? A eses astros que temos que ver de noite. A noite, que é un concepto tan misterioso, tan místico, tan apegado, ademais, á nosa cultura popular galega, pois é necesaria para poder ver ben os astros, non sendo, como sempre, un deles que é o astro rei, o Sol, que o vemos de día. Todo isto e moito máis vamos falar nestas conferencias tan interesantes que estamos seguros que van ser moi positivas para a vosa formación. Así queremos facelo dende a Xunta de Galicia e dende a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Que fagades ciencia desde Galicia, que os animedes a ser científicas e científicos e levar a cabo ese proceso de formación, experimentación, vos mesmos per facedio sempre coa nosa lingua. A nosa lingua necesita moito da ciencia, pero necesita máis de vós, da xente moza, da xente que tedes na capacidade de poder ler, escribir, entender e falar o galego, pero logo nos fai falta que o usedes máis. Animádevos a usar máis a lingua galega e a usar máis o galego, porque a nosa lingua e a nosa cultura teñen o seu futuro nas vosas mans, e tamén no que vos digades, porque tedes moito que dicir tamén sobre a ciencia. Moitas grazas e moi bo día. Imos explicar por que a astronomía ocupa o lugar principal deste Día da Ciencia en Galego. O é por varias razóns. En primeiro lugar, por ser unha das ciencias máis antigas. Desde Platón está incluída no Quadrivium, unha das ensinanzas fundamentais para todo cidadán educado, coa xeometría, a aritmética e a música. Pero miles de anos antes de Stonehenge e as pirámides exicias, en Newgrange, en Irlanda, hai 5.200 anos, construíron e determinaron como no amanecer do solsticio de inverno un raio de luz penetraba nunha especie de corredor longo. En Stonehenge, o solporto do solsticio de verán viña marcado por unha das pedras do monumento.
A máquina antiquetera, de máis de 2000 anos, era unha especie de máquina de cálculo astronómico. Aristarco de Samos, hai máis de 2200 anos, estimou a distancia á Lúa e ao Sol e explicou por vez primeira o modelo heliocéntrico do sistema solar. Pero é que seguimos no tempo e o rei Afonso X Sabio, que aprendeu galego en Allariz, fixo traducir as táboas alfonsinas que circularon por toda Europa e permitiron a Tycho Brahe perfeccionar as súas observacións e aos portugueses dominar as súas navegacións africanas e do Índico. Así puxemos unha pequena pedra no camiño de Kepler, Galileo e Newton e a revolución científica que representa, marcando un antes e despois do papel da ciencia. O cráter Alfonsus da Lúa celebra a Afonso X. Xosé Rodríguez de Lalín intervén na medida do meridiano terrestre e do cálculo do método cos franceses e escribe artigos científicos astronómicos en revistas internacionais. Salva a Arago de ser encarcerado por espía en Mallorca. Despois, Ramón María Aller e Enrique Vidal Abascal manteñen viva a chama da astronomía en Galicia, da que hoxe en día podemos presumir cos extraordinarios representantes destas videoconferencias que presentamos. Ademais, é unha das ciencias con máis futuro, tanto como futuro teña o ser humano. E unha das razóns é que o noso futuro pasa por ir a corpos celestes exteriores á Terra. Toda a ciencia ficción o predica. Desde películas como Interestelar ou múltiples series e películas indícanos que o noso futuro como especie está no espazo exterior. Agora toca centrarse na astronomía actual e futura. Ninguén mellor que a doutora Begoña Vila Costas. É unha astrofísica viguesa que recibiu o seu doutorado en astrofísica na Universidade de Manchester, despois de facer a súa carreira en España, en Santiago e Tenerife. Na actualidade é enxeñeira de sistemas e traballa no Centro de Voo Espacial Goddard da NASA, en Washington. Especializada en galaxias espirais, é unha das responsables do telescopio espacial James Webb, cuxa tecnoloxía de infravermellos brinda posibilidades para coñecer mellor o universo. Recibiu múltiples recoñecementos pola súa carreira, entre eles o Premio Bonenburger da Xunta de Galicia. Foi seleccionada como top 10 de mulleres líderes españolas no exterior. Forma parte da lista Forbes das 100 mulleres máis influentes en España. Quero destacar especialmente un dos premios concedidos pola NASA, a Medalla ao Logro Público Excepcional de 2016, por contribuir á misión da ciencia espacial. Foi tan importante a súa contribución para o bo funcionamento do telescopio Webb, un telescopio que levou uns 25 anos deseñalo e crear as novas tecnoloxías que se precisaban, e que custou ao redor de $1.000 millóns, que se está traballando tamén na guía de sistemas e orientación e estabilidade do seguinte telescopio que se porá a funcionar, o Roman Space, que vai a ser o complemento do Hubble e do Webb, porque cada un dos tres ten un funcionamento e unha misión distinta. Pero tamén están deseñando xa outro telescopio para poñer en funcionamento dentro duns 20 anos, para axudarnos a desentrañar os misterios do universo a través das miradas dos telescopios, como dicía ninguén mellor que a doutora Begoña Vila. Pois, moitas gracias, é un placer para min estar aquí con todos vos. E vamos a falar un poquinho acerca do universo e exploración espacial. Si tendes preguntas mentras estou presentando, por favor, poñedelas na chat de YouTube e despois xa as vamos contestando cando acabemos. Entón, bueno, dixeronme que falara un poquinho sobre min. Eu nacín en Vigo, as aforas de Vigo, e ali foi onde estudiei. E despois fun a Santiago, xa que tedes aí o mapa, no norte de España. Fixe a especialidade de astrofísica nas Tenerife, nas Islas Canarias, cerca de África. E despois fun a facer a miña tesis a Inglaterra.
ali tamén traballei de postdoctoral na universidade. E despois din o salto máis grande que foi ir a Canadá, principalmente en Ottawa, a capital. Ali o principal cambio para min foi que deixei de estar na universidade e empecé a traballar na empresa privada, pero aínda a empresa privada que facía exploración espacial, que era un campo novo para min, como se facían esos telescopios nos que podíamos observar o universo. Traballei ali nunha compañía baixo a Axencia Espacial Canadiense e despois pois paseime para a NASA, que onde estou agora seguindo con ese traballo. E bueno, aquí para os que estades aí, que sodes novos, aí estou eu pequeniña, despois no meu colexio, que fun as jesuitinas, non sei se os podo marcar, estas son eu, non sei se podedes mirar o meu cursor, e despois jesuitas estou neste lado, fixen a carreira, como dixen, nesa cidade tan preciosa que temos que é Santiago de Compostela. E despois, cando fun a facer a especialidade de astrofísica, Tenerife, claro, as Islas Canarias teñen uns ceos privilexiados nas montañas. Na isla de Tenerife, ali xa podedes mirar na imaxen, hai telescopios cos que podemos mirar a nosa estrela, o Sol, esos telescopios observamos de día, e teñen que ter unhas características especiales, pero despois temos os telescopios nos que quizá pensamos todos un poquinho máis, que son os de observar de noite, non? O que podemos observar das estrelas. Ali temos unha foto do Gran Tecán, que é un telescopio na isla da Palma, que ten un espello moi grande de 10 metros. Non estaba ali cando eu fixen a miña carreira, pero está ali agora. Xa nos dá unha idea moi importante que si podemos facer un espello máis grande, poderemos recoller máis luz, é como se tens un cubo de auga, e canto máis grande é, máis a auga podes coller, canto máis grande sea o teu espello, podes coller máis luz e mirar cousas máis débiles, pero claro, teñen complicaciones facer estos espellos tan grandes. E despois fun a facer a miña tesis a Jodelbán, que ten telescopios de radio. Foi a miña introdución a outra longitude de onda distinta, que é a longitude de radio, que se empezou na Guerra Mundial como comunicación, como escoitamos agora a radio, pero que tamén se pode facer para recoller esas señales que veñen do espacio nesa longitude de onda. Unha diferencia que podedes mirar aí, cando traballas con espellos ópticos, tens que ter moitísimo cuidado, non tocar os espellos, manterlos limpios. Os espellos de radio están feitos de metal, podedes mirar aí encima duns deles, o sea que é unha cousa completamente distinta. Despois saltei, como din, a Canadá, e despois a Estados Unidos. Mirades aí unha foto do Parlamento de Ottawa, en Canadá, é unha cidade moi bonita, e ali traballei en varios telescopios espaciais, pero no 2006 empecé a traballar no telescopio espacial James Webb, que vamos a falar un pouquiño del. Ali mirades unha cámara pequena, que tamén vamos a falar, estas cámaras nas que podemos reproducir as condicións do espacio. Podemos facelo vacío e podemos enfrialas, e así podemos demostrar que aquelo que vamos a lanzar vai a funcionar nesas condicións. E ali mirades un modelo moi temprano dos dous instrumentos que son a contribución canadiense ao telescopio espacial James Webb. E despois xa me fun a traballar para a NASA, mirades aí o Capitolio, o centro do goberno en Washington DC. Outras cousas que teñes que facer no meu traballo, que facer presentacións, teñes que explicar o que estás facendo, decirle cando vas a acabar, o que fai falta para que o acabes, e despois moito traballo no ordenador, non? Como debes facer todos os vos. E pois temos un universo aí ali arriba,
fai moitos anos ainda era o que observábamos. Nosos antepasados podían mirar o ceo de noite, non había electricidade, entón eles estudiaron moi ben como cambiaba o ceo, como cambiaban as constelacións cando pasábamos da primavera, o verán, o outoño e inverno. Entenderon moito diso e entenderon tamén, utilizaban as estrelas para poder navegar nos barcos e moitas outras cousas. Agora nos perdimos un poquinho iso porque vivimos normalmente en cidades onde hai moita luz, entón de alguna forma hemos perdido un poquinho esa conexión que se vades a un lugar oscuro teredes de novo, non? Esta inmensidade que está ali arriba que non podemos mirar. E claro, ao principio miraban ese ceo cos nosos ollos, como podemos aún facelo agora, pero no siglo XVII Galileo inventou o telescopio. Ese que é un dos que estamos celebrando neste Día da Cienza en galego este ano, non? Entón, claro, con este telescopio abriu un mundo novo, porque agora podíamos mirar o ceo e mirar cosas máis lonxas que antes non podíamos ver. E xa se empezou a mirar, bueno, cando xa sabíamos que non era o Sol que daba volta á Terra, xa aprendimos que era a Terra que daba volta, e despois xa se miraban estas nebulosidades, estas cousas alá arriba que non se sabía moi ben o que eran, que resultaron ser outras galaxias, o sea, que nos vivimos nunha galaxia, pero hai moitas outras a noso redor. Hubo unha persoa moi importante, Henrietta Leavitt, que fixo un descubrimento que podía encontrar certo tipo de estrelas variables, que sempre brillaban coa mesma intensidade. Entón, este foi un descubrimento moi importante, porque entón, se encontras unha desas estrelas e miras que brilla menos, o que te está dicindo é que está máis lonxe. Entón, empezaron a formarse estos obxetos no universo onde están estas variables cefeidas e tamén un tipo de supernovas que podemos usar para decirnos como de lonxe está un obxeto que estamos mirando. E mirades aí o gráfico, non? Canto máis lonxe este, menos brillan. Entón, eso pudo usalo un astrónomo tamén moi conocido, Hubble, que entón mirou que estas galaxias que estaban máis alá de nós non eran galaxias que estuveran nun universo no que estuveran quietas, sino que esas galaxias, o universo, estábase expandendo. Todo o que miramos a noso alrededor vaise separando cada vez máis. Eso sería a veces que como que teñes un globo e pons puntos ali que poden ser as galaxias. Cando empezas a hinchar o globo, os puntos aléxanse uns doutros, non? É o que está pasando no universo. Non só iso, agora sabemos, pensábamos antes, bueno, estáse expandindo, pero quizá de chegar un momento que se parará, quizá de volverá para atrás.